Ai, non tedes demasiada calor? Sí, vai unha pouquiña calor, pero eu estou estupendamente. Pois eu vou á sombra. Ai, aquí sí que se está ben. Au! Que che pasou? Que me caeu un melocotón na cabeza. Mirade, está cheo de melocotóns. Ti! Que morro! Gustanche os melocotóns, Ata! Nina, aí vai. Pero escoita, a froita con oso hai que comela con cuidado. É mellor quitarlo antes porque te podes atragoar. Nina, pero que che acabo de dicir? Ai, por que non collemos uns cantos melocotóns e os levamos a Tupa para que nos faga unha torta? Paréceme estupendo, pero hai que apurar porque non sei eu se a pulga deixará algún. Nina, como comas moitos, vanche sentar mal. Non é gracioso. Non. Traemos os melocotóns para facer unha torta. Sinto, Rafa, pero non te entendo. Di que che traemos melocotóns para facer unha torta. Iso. Ah, Espero que che cheguen. Os demais chapounos todos a pulga. Ui. Serás? estes melocotóns teñen un aspecto estupendo. Como se nota que xa chegou o verán? O verán? Sí, é a estación que ven logo da primavera. Vai moita máis calor, e a calor séntalle moi ben a froitas como os melocotóns, os albaricoques, o melón ou a sandía. Pois sentaralles ben a eles, pero eu estou masando. Pois sabes que non vos vou facer unha torta. Que fixemos mal? Non é iso. Vouvos preparar algo doce e fresquiño que vos axudará a levar mellor esta calor. Vouvos facer xeados de melocotón. Fantástico! Veña, ide refrescarvos ao río un anaco mentres eu preparo os xeados. Hola, linda. Pasache algo? É que morro de calor. A miña lá abriga demasiado. Non sei que facer. Teño unha idea fabulosa. Méteste no conxelador cos xeados e así avísasnos cando estean listos. E algunha idea menos rafabulosa? Teño unha idea menos original que a de Rafa, pero que é moi fresquiña. O que sexa, Tutu, pero teño que facer algo para sacar esta calor. Xa verás como che senta ben. Déitate. Agora tens que pechar os ollos. Nunca oín que pase a calor pechando os ollos. Confía en min. Queres estar fresquiña ou non? Está ben. Pecho os ollos. Agora tens que rodar pola herba e facer a croqueta cos ollos pechados. Pero, Tutu, facer a croqueta non me vai quitar a calor. Ai, cos ollos pechados, sí. Faime caso. Pero é que é unha parvada. Pois non te axudo. Vale, está ben. Pero prométeme que non os abres. Prometo. Ti déixate levar. Non fagas esforzos para non cansarte. Xa verás como en nada estás máis fresquiña. Que son eses ruidos? Oh, nada. Nina e Rafa que están facendo o mesmo que a ti. E a vos funciona vos, porque eu sigo tendo a mesma calor. Unha volta máis empezarás a notalo. Veña, ti só. Se ti o dis. Está congelada. Agora sí que estás fresquiña, Que che pareceu a idea? Estupenda. Iso é estupenda. Tupa, tu. E agora a esperar
que se fagan os xeados. Nenos! Pero xa se fixeron os xeados. Xeado, xeado! Non, aínda non. Pero trouxevos uns zumes para que esteades ben hidratados. No verán é importante beber moitos líquidos, sobre todo os nenos e as persoas maiores como a aboiña Tupa. Pero estades moi secos. Non vos bañastes? Agora imos, pero estábamos axudando a Linda a refrescarse. Hola, Tupa. Anda, hola, Linda. Non sabía que te estabas bañando. Vou prepararche un zume a ti tamén. Tupa, tupa, tupa. Grazas. Pero xa o terminaches, Nina. Sí? Xa sabes que esta non come, devora. Polo menos o zume non ten oso como os melocotóns. Ai, pero ten palliña. Agora verás.